O alcalde Xosé Ramón Romero visitou esta mañá as obras de reordenación e urbanización que se están a levar a cabo no Parque de Cima de Vila. A actuación, cun orzamento de preto de 180.000 euros, está financiada con cargo ao POS máis concellos da Deputación da Coruña. Segundo explicou o rexedor, o proxecto busca fundamentalmente a renovación dun espazo de lecer que se atopaba moi degradado, coa dotación de novos servizos que se lle prestan aos veciños, ademais mellorando a accesibilidade ao tratarse dunha zona moi transitada en pleno casco urbano. Un espacio onde había un pequeno parque infantil e unha zona de aparcamento que non estaba en moi boas condicións, é unha zona moi transitada, onde hai moita población alrededor deste espacio que está un poquinho degradado, e o que estamos facendo é unha reordenación e unha urbanización do lugar de forma íntegra, non? O que está consistindo a obra é en rebaixe do terreo, que vai ir escalonado, onde vai haber unha zona verde, onde vai haber un parque infantil e que vai haber unha zona onde se vai ordenar as propias plazas de aparcamiento, non? O alcalde quiso contestar tamén a aqueles que criticaron a actuación antes de vela rematada, en alusión ás queixas pola tala de varias árbores ali plantadas. Eu creo que dende que estamos do ano 2019 se plantaron máis de 1000 árbores repartidos polo concello, e é verdad que se cortaron árbores, pero todas as árbores que se cortaron era porque as obras era necesaria facer esa corta de árbores ou porque estaban en mal estado, que sempre se fixeron na corta de árbores que non por cortar, sino porque era necesario. Aquí había un par de abetos que habían plantado a xente de forma discriminada, sin ningún tipo de ordenación. Para acometer este tipo de obras era necesario pois sacar esas árbores, e está planificada por naturalmente a plantación de novas árbores, non? Entonces, bueno, ante eses discursos que o único que fan é querer dañar este goberno, pois non seguiremos cortando árbores cando haba que cortar, e cando estén enfermos cortaremos os árbores, porque prima máis a seguridade pois que o propio árbore que está enfermo, non?